Despois da comparecencia do alcalde, os voceiros da oposición non tardaron en pasar pola sala de prensa, sorprendidos polo anuncio de que Agustín Hernández será o próximo rexedor de Santiago. Desde o BNG, Rubén Cela fala de situación rocambolesca e inédita no municipalismo galego, cunha cidade que vai polo seu terceiro alcalde en só 3 anos. O concelleiro nacionalista advirte que para o Bloque, o próximo executivo compostelán non terá ningunha lexitimidade. En termos éticos, en termos democráticos, en términos políticos, absolutamente inaceptable. Absolutamente inaceptable. O BNG, desde logo, nunca lexitimará o cambio da democracia pola dedocracia. E, desde logo, nós, como grupo político, nunca lexitimaremos que a capital de Galiza teña un goberno onde a maioría dos seus membros non foron eleitos nas urnas. Rubén Cela lembra ademais que a figura dos concelleiros non electos que agora se vai utilizar en Santiago foi creada no ano 2003, pensando nun contexto moi concreto, a violencia etarra en Euskadi. Por iso, BNG vai pedir no Congreso que se introduza unha modificación legislativa para evitar novos casos como o de Compostela. O Bloque Nacionalista Galego levará ao Congreso dos Diputados, a través da nosa diputada Rosana Pérez, unha iniciativa para a modificación legislativa dese marco legal e para que nunca máis se poida cometer un atropello como que se pode cometer en Santiago. En canto ao PSOE, Paco Reyes puxou acento en que en 3 anos de legislatura o PP tivo 3 alcaldes en Santiago fronte aos 2 cos que os socialistas gobernaron Compostela durante 19 anos. En 19 anos de gobernos do Partido Socialista na nosa cidade de Compostela, ven en minoría, ven en coalición, Santiago de Compostela coñeceu 2 alcaldes. En 19 anos, 2 alcaldes. Xerardo Estévez e Xosé Antón Sánchez Bugallo. Cun goberno con maioría absoluta, porque así o decidiu a veciñanza de Santiago, o Partido Popular, en menos de 3 anos, 3 alcaldes. En todo caso, Paco Reyes alegrase de que o conselleiro de Medio Ambiente decidira tomar posesión da súa acta de concelleiro, demostrando así o seu compromiso con Santiago. Agora, o voceiro socialista espera que a deputada Marta González siga o seu exemplo para que non haxa que recurrir a concelleiros non electos. O primeiro é o caso de Agustín Hernández, que nos xa solicitamos que, se era necesario, presentar a súa dimisión e se incorporar a esta corporación. Esperamos que o resto dos 9 sexan cubertos precisamente por quenes forman parte da candidatura, entre eles, obviamente, dona Marta González, como saben vostedes, neste momento deputada no Congreso, que esperamos tamén que, por compromiso ca nosa cidade, presente a dimisión e se incorpore como concelleira. O voceiro do PSOE entende que a dimisión do alcalde era a única saída posible para a situación que atravesa o Concello de Santiago. Iso si insiste en que tiña que terse producido cando se coñeceu a sentenza que inhabilitou a 7 concelleiros por prevaricación.